As portas da celebración da Festa do Percebe de Aguiño prevista para o 28 de xullo quedaban aínda por desvelar algunhas incógnitas en torno á edición deste ano, entre elas o nome dos percebeiros de honra, que recaerán en Domingo Ayaso e Daniel Bravo. Por unha parte vai ser Domingo Ayaso, que é unha persoa moi querida neste pobo, unha persona que leva toda a vida facendo dornas e falando ca xente, axudando, reparando dornas a calquera hora do día ou da noite, bueno, é algo que temos moito que agradecer, unha persona querida neste pobo. Por outro lado, pois tamén temos unha persona de aquí de Carreira, Carreira Aguiño, para nós son irmáns, que tamén chamase Daniel Bravo, é un conocido historiador, escritor, e que ao mesmo tempo pois tamén ademais de formar parte, por a parte de seu pai, de estar dentro inmerso na nosa cofradía no seu tempo, fai moitos anos, pois ao mesmo tempo pois tamén é unha persoa que nos está axudando co centenario para poder facer algo máis grande ese día que será cara a outubro. Nesta data tan especial, non só a degustación gastronómica cumpre 25 anos, senón que a confraría celebra tamén o seu centenario. Estamos vendo que nesta anualidade conflúen eses dous aniversarios, esperemos que sexa un evento que congregue a miles de persoas nesta festa de interés turístico galego que pon o percebe pois de Aguiño como o mellor percebe do mundo e, por tanto, esperamos recibir miles e miles de persoas o día 28 de xullo aquí nesta parroquia. O programa desta edición inclúe novidades como o novo prato conmemorativo que presenta unha inscripción do 25 aniversario ou a venda de camisetas deseñadas polo estudio Maleficent Tattoo de Aguiño. Dende a confraría agardan repartir preto dunha tonelada de marisco. A ración acompañada de cachelos terá un prezo de 18 €. Haberá tamén empanadas, polvo e churrasco. Vas a coller 1000 kilos de percebe para a festa do percebe, que van a ser colleitos desde o Falcoeiro hasta Basoñas, esa zona do litoral todo, con esa calidad espectacular que queremos servir, porque non queremos que ningún veciño e todos os visitantes que temos que se sintan defraudados con ese percebe. Por iso queremos que sea un percebe espectacular. A partir do luns xa estarán á venda os tickets de percebe e de bebida, así como as camisetas. Pódense adquirir en horario de 9 a 1 e de 3 a 5 na sede da confraría.